Grazas, Manuel, precisamente para aprender a trampear, que é un traballo de todos, que sempre insistimos que é un traballo de todos, imos ver se todo o que nos explicou Lola Andrade, pois atendemos suficientemente na clase ou non. Roberto, tócanos a nos facer a trampa das velutinas. É que eu non sei moi ben xa dos buracos da botella. Eu dos buracos teño controlado. Eu uso esta xa industrial. Ei, Moi ben. pero e temos o aparello para facer os buratos? Pero si xa están feitos, ó. Bueno, pois tamén ten razón. Hai que facerlle dous aquí arriba. Tres. Claro, aí Tres, está. catro aquí, catro. Mira, Vale, ahora hai catro que aquí. enchela. Mira, catro así deste tamaño, ves? Vale. Catro. Roberto, proceda. Ahora hai que enchela. A ver. É unha botella de plástico Pero normal. os buracos solo son arriba. Sí, claro. E eles entran por aquí. Están por aí. Vale, vale. Vale. Vale, esta ten dous buracos. A Veña, ver, mira, xa abriu o tapón, Xoan, toma. Que? Veña. A ver, temos que facer a mestura. Falle a mezcla antes fora. Claro. Ah, vale, 50 mililitros de cada, veña. Isto que é? iso é vinagre. Pode ser o vinagre, Este é vinagre. este é o viño, este é o zume. Pero eran 50, caray. 60, que se fastidia, tío. Que... Vinagre. Isto é O Zumo de arando. Zumo Outros de 50. Outros Aí está. 50. O viño, viño branco. Sí. Vale, Alvariño, Godello, Ribeiro, efectivamente. calquera. Vale. Vexo que ao final é todo azúcar. É todo Efectivamente. azúcar. Son lambonas. Lle facemos a bendición. Un point, tú, Este está. é unha cantidad boa, non? Vale. Son 150 en total, non? Perfecto. Ahora te expulso. Como que me expulsas? No, si te expulso para botalo. É que hai xente que corta a botella pola mitad. No, recoméndose ter un embudo. Tamén funciona así mellor, non? Moi ben. Onde colocamos cada trampa das velutinas, Lolo? Quen teña unha camelia non pode deixar de poñer unha trampa. Vale, lle poñemos unha falta ao que non a poña. Vale. Porque van a ir sí o sí. O E no, camelio. sí, e agora moitos dirían, pois agora vou a cortar o camelio para que non vaya. Eso é unha ignorancia moi gorda, vale? Os arboliños non teñen culpa. Hai que poñer a trampa porque todas as reinas que caigan aí van a ser niños menos, vale? Isto non é necesario, evidentemente. Así famos. Queda ben, pero non é necesario. Así vamos, cura, En non? cada camelio unha trampa, non? Non pode haber un camelio en Galicia sin unha trampa, vale? Porque con unha botella que calquera vai estragar a barredura, pode a facer. Que non tenga unha soldadura, un cuchillo, un taladro, o ferro da lareira de mover as ascuas, vale calquer cousa. Sí, señor. Vale. E despois o atraínte, un pouquiño de viño, un pouquiño de zumo e un pouquiño de vinagre. Canto Cousas fáciles de conseguir. Canto Vale. dura este? Eso dura moito tempo. Por qué? Porque as tres cousas levan sulfitos. É un conservante que fai que dure por lo menos 3 semanas sin ningún problema. Vale, 3 semanas. Salvo que pase o borracho do pueblo e lle cheire o beba. Cantas raíñas caeron ano pasado, Lolo? Pois 100 e pico mil. E este ano cantas deberían caer? Si temos suerte, deberían de caer máis porque hai bastante máis... Estamos notando que hai moitas máis que o ano pasado. Nacen máis. Non é que nazcan máis. Pasa unha cousa. Hai un incendio grande, Sí. as conexas poñen o doble de conexos. As corzas paren dous corzos. E os insectos, cando ven que a súa estirpe peligra, poñen o doble. Isto xa ocurriu algún ano e tuvimos unha barbaridade de nidos. Un ano tuvimos 31.000 nidos a acabar decembro. Pois non podemos deixar de insistir en que un traballo de todos, sobre todo para xente como Manuel tamén, que nos contaba que é alérxico, que viviu os episodios Efectivamente, bastante malos, que tivo que ir a claro. urgencias. A produción do mel cae un 50%, precisamente, bueno, igual non só pola velutina, senón tamén pola barroa, pero é un traballo de todos e hai que estar concienciados. Sí. Gracias, Lolo. Gracias, como sempre, por contalo e por contalo tamén. Nos marchamos, non? Sí, que non temos tempo. Volvemos mañá, quedan a voltas con prato. Ata mañá. Gracias Chao, ao chao, público chao. que estaba xogando. Moitas gracias. Foi moito con toda a peña lucense.